comarca del Ribeiro, que son 10 ayuntamientos, tenía cerca de 41.000 habitantes. Al día de hoy, la comarca del Ribeiro tiene tan solo 15.000 habitantes. El ayuntamiento de Carballeira de Avia tenía de aquella 3.300 habitantes. Al día de hoy, el ayuntamiento tiene 1.170 habitantes. Ribadavia tenía sobre 8.000, 7.000 y pico. Al día de hoy tiene 4.980 habitantes. Vale. Entonces, la población, como ves, va bajando. Entonces, ¿qué faz como alcalde? Porque eu xa o anunciei, e volvo a anunciar aquí ahora diante de todos, eu non me vou a presentar máis de alcalde, que eu si sei que hai mecanismos que poden, efectivamente, pois, aumentar os servicios, consolidar os servicios, pois terei que indagar cuáles son. Esa é na fase en que estamos, mirando que é o que nos beneficia ou que é o que nos perjudica. Cando teñamos eso que vamos ter agora, xa temos moita documentación, este alcalde irá casa por casa aos veciños explicarlle. E se os veciños me dicen que non, non se fai. Eu marcho moi tranquilo para a miña casa porque cumplín co meu deber de alcalde. E en política hai que tomar a veces decisións. E as decisións non é mirar para outro lado. É que mañá che digan, este marchou porque como vía o que viña, pois mira, non. Eu, se vexo que podes consolidar servicios, que podes aumentar servicios, que siguen mantendo o Concello queda exactamente igual, co nombre, con todo, incluso co escudo, que é un escudo fundido entre os dous concellos, entre o que destacan o escudo de Carballeira e que destaca o outro. Bueno, se tú, ao final, cando fales cos veciños, con todos os veciños do Concello, diránche, pois sí, pois efectivamente, ou non. Se dicen non, eu xa te digo, vou feliz e non convoco ningún pleno para pôr en marcha todo isto. O único que hai agora é, simple e llanamente, recabar información que é o que nos favorece e que é o que non nos favorece.